Benvidos e benvidas unha vez máis a falamos do noso a todo risco. Con algo de papas na boca, pero con mesma intención de sempre de seguir abordando todos estes temas alrededor da figura de Vicente Risco. Hoxe tócanos digamos, o prato forte, a grande novela da historia moderna da literatura galega, que é O porco de pé. E para debullar toda esta historia de porcos, de sátiras, de ironías e de estilos humorísticos, estamos sempre con Ángeles. Hola, boa tarde, bo día, boa noite. Boa tarde, sen máis. Que tal? Moi ben. Vale, pois pues eso é importante. Toño, que tal, Toño? Moi boas. Moi boas. Sen máis nada. Pois sen máis nada creo que imos comezar, que é o que nos interesa. Falábamos, última entrega, último capítulo de os europeos en Abrantes. Consideras que os europeos teñen unha vinculación clara con este porco? Sí, claro, Risco tuvo un problema serio con europeos que empezou a publicalo en Nós, digamos que por fascículos, ¿no? Un en cada número, pero non pasou dos 8 primeiros, porque creou un gran rexeitamento daquiles que se sentiron aludidos, ¿no? Incluso lle chegaron a negar o saludo a Risco. Risco pasou moi mal con isto. Non socializou. E sobre todo el vía que podía ser moi perjudicial para a revista, motivo polo cual el antipuxo os intereses da revista aos seus intereses persoais, non? Deixou de publicar e punto. É xente que se movía alrededor do Liceo de Ourense, do Liceo. Acabábase de fundar, facía moi poucos anos o Liceo, a élite ourensán, digamos, que estaban ali, moitos cientificistas e moita xente que se consideraba por enriba do resto, non? Bueno, pois isto deixámolo, pero claro, deixámolo só temporalmente. E depois o Risco retoma con moita máis forza, xa nun libro, a ver, ahora quen me contesta isto, non? Que vai dirixido en boa maneira aos mismos ou aos sucesores deses cos que el se metía, e que, claro, o libro xa tivo un grande éxito e do que imos a falar a partir de agora. Un grande éxito, xa dicía, vinculado á sátira social, política, a ese estilo humorístico, a eses personaxes simbólicos e, desde logo, o que falamos algunha vez aquí, que é a vixencia e universalidade dos temas que aborda o noso autor. E a actualidade. Por iso, vixencia. Actualidade. Vixencia no sentido de actualidade, sí. Bueno, de universalidade, porque este home tamén non pretendía só cinguir esta literatura a Galicia, sino tamén europeizala, non? E collela de fora e tamén se podía trasladarse. Hoxe temos dous contextos nos que eu creo que se podía situar perfectamente a trama, non? Sí. A intención da novela, non? O de Oria, claro, e o de Transatlántico, non? Claro. Claro, o contexto é moi semellante, non? Sí. Seguro que se Risco escribira hoxe, sería algo na parecido. época en que a mentalidade en que escribiu, porque en Risco hai que ver cuál Risco, non? Estamos en plena fase galeguista de Risco, pois este tipo de cousas as comentaría con esta mesma intensidade, non? Seguro, claro. Claro. Pero antes de abordar o que sería a obra en sí, eu creo que é importante facer unha contextualización histórica, non? Sí, bueno, de forma o máis breve posible, pero igual a xente que hai tempo que non manexa contextos históricos concretos, pois igual lle pode ir ben pois establecer unhas referencias mínimas, non? En que ámbito histórico se desenvolven todas estas cousas. Entón, bueno, vou facer si vos parece, un breve recordatorio
de como foi evolucionando isto, empezando a principios de século, para coller do século, estamos falando do século XX, non? Para coller unha referencia ben concreta. O século XX foi, a inicio do século foi penoso para Galicia e para España no seu conxunto, non? Remata mal e empeza peor. Remata ca crise do 98, na que España, Estados Unidos xa daquela actuaba. Interesáballe Cuba e nada, que por unha excusa, pois unha excusa, o fundimento dun barco que, por certo, despois se chegou a demostrar que fora un autosabotaxe. Claro, unha autosabotaxe. Era o Maine, ou estou dicindo mal? Sí, estaba anclado no porto. Si vamos por aquí, igual podemos pasar 2 horas. Sí, no, está ben. No, eu encantado. Ten razón. Eu por min encantado. Pero si contextualizamos o breve, ten que ser o breve. O barco, que era un acorazado americano, estaba anclado no porto de Habana, estourou. Tempo despois se comprobou que os desastres que provocou o estourido, que a bomba foi colocada dentro do casco. Si se colocara fora do casco, serían outros danos, claro. Unha sabotaxe, digamos, normal, os efectos irían de outro tipo. Claro. O que quere dicir que as bombas foron adosadas ao casco desde o propio interior do barco. Eso está demostrado, e ademais acredita que foi unha autosabotaxe. Estados Unidos tiña moito interés en implantarse en Cuba porque lle creaba unha plataforma perfecta para estenderse ao resto de América Central e despois empezar a expansión cara a América do Sur, pero necesitaba un motivo. Claro. E o motivo non podía ser que isto é dos españoles, hai que votar. Non, os españoles son os desgraciados que nos acaban de afundir un barco, entón xa temos motivo para entrar. Claro, entrou en guerra unha armada de barcos de casco de ferro contra unha armada como era española que non logo de madeira. E a cousa non tuvo prácticamente casi, ¿no? Claro, non tuvo color, foi unha guerra breve. A armada española quedou destrozada pois antes de salir xa da ensenada, ¿no? E para España foi terrible porque perdía non só Cuba, sino depois Porto Rico e Filipinas, e ademais se viu forzada a ceder a algún outro arquipélago máis, que neste caso os vendeu a Alemania, bueno, unha cousa así extraña, ¿no? Bueno, acaba mal o século, ¿no? Pero o problema é que ainda por encima empeza peor, non? Empeza, bueno, se non peor, por lo menos igual de mal do que estaba. O réxime que viña funcionando, o réxime político, era o réxime da restauración, o turno, non? O turnismo. Dous grandes partidos políticos, o Partido Conservador e o Partido Liberal, que se iban tornando no poder, co cual os problemas non se resolvían, simplemente se pasaban de uns a outros. Estaban cómodos. Sí. Estaba xa pactado, non? Estaban pactados. Cada partido sabía que despois de unha legislatura lle correspondía a outro. Entón todos tiñan os seus representantes nos concellos, os caciques. Claro. Ahora lle toca aos outros, así que vos non vos activedes. Tranquiliños, deixadeos e tal. E na seguinte pasaba ao revés, e eso se respetaba e tal. Pero, se ainda fallaba algo, que podía fallar algo, quedaba un último recurso. O pucheirazo. Claro. Pucheirazo. Hai unha escena de Emilia Pardo Bazán extraordinaria. Eu a utilizaba moito en clase, a dramatizábamos, porque dunhas eleccións nos Pazos de Ulloa. Nos Pazos de Ulloa. Nos Pazos de Ulloa, como funcionaba aquelo, non? É un capítulo alucinante de eso. É precioso, precioso. Sí. Claro, por certo, hai que aclarar que o de pucheirazo ven literalmente de pucheiro. Porque metían aí os votos. Claro, non había urnas como as de hoxe, de metacrilato, do que sean, non, eran pucheiros de cerámica, potas onde metían ali o voto. Onde iban metendo o voto. No de dos Pazos de Ulloa é precioso, non? Porque están os dous caciques pendientes, e un xa non sabe como facer para que o outro se distraiga un momentiño e poderlle dar o cambiazo porque non veía a cousa así moi clara. Fulano, non sei se te enteraches que xa fallou a audiencia ao teu favor. O tipo volvese e mientras tanto, bumba, peganlle o cambiazo. E pota por pota casi non se pota por pota, cambio, non, as potas eran iguales que xa tiñan preparada. Claro. Potas xa tiñan preparada, pero cos votos que debía ter. Non fose que votos diferentes, potas iguais e votos non diferentes. fose que fallara. Bueno, isto foi
foi unha penuria, non? Para España, en Galicia isto incluso se multiplicou, claro. O réxime do caciquismo, e que tiña a terra moi aboada, abonada, de abono, sí. Non de abono. Sí, de bueno, abono, en principio, ¿sí? si ides pola normativa, a palabra é fertilizante, fertilizada. Fertilizada, vale. Claro, Eso non a vou dicir, pero vale, pois nada. Fertilizada estercada está ben, porque xa é pero máis orgánico, bueno, non? Ben, dixémolo entón. Moi ben. Bueno, frente a isto, houve un intento de reacción, que se veu a chamar o regeneracionismo, non? Joaquín Costa, figura así de referencia e tal. Pero, ainda así, os gobernos seguiron funcionando igual. O de Maura primeiro, Antonio Maura, que quiso poñer en marcha unha cousa curiosísima, a revolución desde arriba. Que ben. A min estáme recordando o PRI, o Partido Revolucionario de México, non? Sí. Como pode ser un partido institucional, non? Bueno, pois isto era algo parecido. Cambiemos todo algo para que nada cambie demasiado. Exacto. Era o lema do maurismo, non? Bueno, isto evidentemente non funcionou, non só non funcionou, sino que hubo episodios tremendos. A Semana Tráxica Catalana de 1909, que empezou por un motivo moi concreto, non? España se meteu na cabeza a guerra dos ricos, a guerra dos banqueiros, se chamou, non? A guerra de Marrocos, querer ampliar o territorio de Melillas máis alá, non? Empezou unha guerra tremenda, sobre todo vindo de donde se viña, de acabar de perder Cuba e os demais territorios, pero claro, aquilo era un pozo sin fondo de personas e de cuartos que había que gastar ali. E este non se lle ocorreu nada millor en 1909 que facer, claro, acabábanse os soldados de turno ibanse acabando, entón había que botar man dos reservistas. E se convocou reservistas, pero claro, se eran maiorciños, xa non eran os que lle tocaba estar, senón que se levaban un tempo fora do servicio militar, moitos deles con familias, con nenos, traballadores, obreiros. E ademais, implantan unha lei que permitía librar. Si tú buscabas a outro que fora no teu lugar, eso valía. Si pagabas unha determinada cantidade, eso valía. Se acreditabas que viñas dunha familia, eso valía. A cantidade ao Estado pagaba. O Estado, sí. Exército, entonces, digamos. librabas. Sí. Librabas. Claro, eso creou un malestar tremendo. En un momento que os sindicatos estaban afianzándose, pois produciuse unha sublevación fortísima, que rematou, ademais, moi mal, co asasinato, o fusilamento de Ferrer y Guardia, o que se culpou, se puxo como principal chivo expiatorio de todo isto. Pero claro, estamos falando da maior referencia do ensino da época, non? Da escola moderna que el fundara, que, por certo, tería tamén moita influencia en Risco, creo que xa o comentamos en algunha ocasión, cando Risco está en Madrid, non? Tería moita influencia. Bueno, isto xa empezaba mal, non? Maura vese obligado a dimitir, o exército intervén cunha dureza tremenda e moitos mortos, e sobre todo de Ferrer y Guardia, que eso sí que xa era inconcebible, non? Dimite e o sucede Canalejas, do outro partido, claro. Sí. Pero viña a ser máis do mesmo, non? A mí me recorda Estados Unidos, demócratas e republicanos. Non hai gran diferencia neste tipo de cousas, non? Bueno, Canalejas pon en marcha o que se chamou a lei do candado, que era intentar limitar o poder da Igrexa. É dicir, cada orden religiosa non podía ter máis que un determinado número de membros da orden, senón, pues, tiña unha penalización e tal. Total, non serviu para nada. O único positivo desta época é que positivo, según se mire, claro, porque a postre foi que en Cataluña hai un avance importante do sector, chamémoslle ese nacionalista, daquela non se podería utilizar esta palabra porque non era a que se utilizaba, non? Pero bueno, montaron a Mancomunitat Catalana, que dentro, igual que no noso proceso
cara ao nacionalismo, temos un recorrido provincialismo, regionalismo, tal, pois en Cataluña igual, non? E a mancomunitat tivo unha importancia grande. En Galicia, por certo, chegouse a crear tamén unha mancomunidade gallega, que tuvo un escaso recorrido, pero que era puro mimetismo do que se estaba facendo en Cataluña naquele momento, non? Despois, en 1917, hai unha revolución máis generalizada, xa non só en Cataluña, sino que se estende ao resto do país, que ten que ver moito cos efectos da guerra, non? Da Primeira Guerra Mundial. Lembremos, 1914 e 1919, non? A guerra que inicialmente favorece a moita xente, no transcorso da guerra, pois vaise complicando a cousa, sobre todo porque empeza a haber escaseza de cuestións fundamentales, de alimentos e tal, e unha inflación galopante, non? E iso perxudica sobre todo as clases máis baixas. Entón, esta revolución do 17, que convocan as centrais sindicais, neste momento xa temos a UGT, xa temos a Comisións, xa temos a CNT, que será moi activa, non? Sí. O sindicato anarquista, pois crean unha especie de gran plataforma, e incluso hai algúns sectores da burguesía, sectores máis ben conservadores por tradición, que se unen. E por que non foi entón adiante esta revolución? Iso. Por qué? Pois por producirse en 1917. Que queres dicir? Que outubro do 17. Claro. Revolución Rusa. Claro. Eses sectores que inicialmente apoyaban, cando viron o que estaba pasando en Rusia, plantación do réxime comunista, non? A revolución de outubro, de triunfo dos bolcheviques. Non. Aquí a ver se vamos polo mesmo camiño. Eses sectores deixaron de apoiar, entón a revolución quedouse aí a medias, non? De feito, moitos o consideran unha especie de preámbulo do que sería o inicio despois da revolución da República, non? Da República. Da Segunda República. Bueno, hai unha crise política a partir de aquí, a partir do 17. Fixadevos que en moi pouquiño tempo chegou a haber 13 gobernos. Gobernos de concentración, nos que estaban xentes conservadores e xentes liberais. Era unha hai unha crise tamén social, os sindicatos, o Partido Comunista, o da canadiense é unha historia bonita. A canadiense se lle chama así porque era unha das empresas de luz que abastecía a Barcelona. E os sindicatos que actuaban dentro fan unha folga indefinida. Canadiense ven por Canadian Bank. Esta empresa tiña varios accionistas e unha deles era un banco de Canadá, pero que despois deu nome ao acontecemento este, non? A represión tamén foi tremenda e o que fixo foi aínda complicar máis as cousas. En esta época, cando empeza algo que despois veremos na novela, o pistolerismo. O sea, todo isto que estás contando é como colchón novela, que claro. Naceu a novela O Porco de Pelo. Claro. O sea, para situar estas cousas. Momentos duros de crise política, veremos social. En nada, espero que non tarde xa moito, que Celidonio, que vai ser o noso protagonista durante un tempo, en Madrid o pasa moi mal, porque ele escoita moito falar do pistolerismo, de como andan a caza dos empresarios, dos negociantes e tal, como se foran cuellos, non? Se ve no grupo... Sentíase cuello. Claro, a que me pode vir a min encima, non? De feito, soña con eso, nas tribulacións de Celidonio en Madrid, unha delas vai por aí, ve que lle veñen encima os socialistas, os comunistas, os anarquistas, unha cousa tremenda. Bueno, pois isto... E pois hai outra crise importante, por lo tanto, crise política, crise social, pistolerismo, e hai tamén a crise económica e a crise de Marrocos. A de Marrocos. España que está empeñada. Esta guerra se lle chamou a guerra dos banqueiros,
porque realmente os que interesaba esta guerra eran os que tiñan inversións ali, non? Está no Rif, centrouse no norte de Marrocos, na zona do Rif, onde había minas importantes, e os que tiñan inversións eran os que querían sacar esta guerra adiante, pero unha guerra totalmente impopular, sobre todo os novos reclutamentos que se estaban facendo, eso, nadie... E depois, claro, hubo o desastre de anual do ano 21, que morreron miles de soldados nunha emboscada tremenda por ineptitude dos xefes militares españois, e, bueno, acabou ainda de complicar máis o asunto. Enténdese que se daquela pagaban por non ir á guerra, os que iban á guerra eran os máis pobres. Enténdese que morreron os máis pobres aí no desastre da anual. Claro. Co engadido de que os ser reservistas xa non eran mozos de 19, 20 anos, sino que xa tiñan 25 ou máis anos, porque a medida que se iban acabando había que ir botando mao de reservistas de máis tempo, non? Entón, claro, isto facía ainda máis impopular, non? Xa con familias, con fillos. De feito, antes xa falamos, como en Barcelona se iniciara o lío no mismo porto de Barcelona, cando estaban embarcando nos barcos que os iban levar a Marrocos, non? Era unha cousa tremenda. Entón, claro, xuntase crisis económica, crisis política, crisis social e a guerra de Marrocos. Un montón de elementos que, claro, a dereita e sobre todo o exército chega a un punto que dice isto hai que paralo porque o pistolerismo e todo estos sindicatos cada vez con máis presencia, hai que paralo. O general xefe de Barcelona, Primo de Rivera, dá un golpe de Estado e isto se acabou. Non? Foi a connivencia do amigo do rei, Alfonso XIII. O rei Alfonso XIII, que fora proclamado en 1902. El sigue como rei, pero claro, a diferencia do que pasaba antes, Alfonso XIII tuvo moita participación directa na política, especialmente en temas militares. Moita participación directa. Agora, a dictadura e aclara as cousas, claro, e a dictadura comeza a funcionar desde 1923 a 1929, non? Todas as fases diste, non vamos a entrar neso. A dictadura e a dicta blanda, que se chama a veces, e bueno, a dictadura tuvo de todo, e con isto xa eu creo que podemos ir acabando. Tivo algunhas sombras, moitas, non? Moitas, porque suprimiu a Constitución, suprimiu o Parlamento, suprimiu os partidos políticos e os sindicatos, só había un único partido político, suprimiu a Mancomunitat catalana. Bueno, pero tamén tuvo algunhas luces. A economía mellorou un pouco, había unha situación de máis tranquilidade. A situación de Marrocos mellorou tamén un pouco, o desembarco na bahía de Alucemas foi un triunfo para a Armada Española importante, e a situación, isto se produce no 25. Houve certa paz social, ben é verdad que a conta de unha gran represión, persecución de toda a disidencia e tal, pero eso foi, bueno, foi un logro, sin duda. Pero, con todo, as sombras foron máis que as luces, non? E cando se chega a final da década, pois a cousa estaba moi complicada. Primo de Rivera dimite en 1930, porque aquí engádese outro problema maior. O ano anterior, no 29, hai outro fenómeno que complica máis as cousas, o crack do 29, que eso lle afecta tamén de rebote, lle afecta tamén a España, non? Lle afecta o goberno, eso unido a esa situación de contestación social moi amplia, pois fai que presente a dimisión, encárgalle a outro general, o general Berenguer, que faga o posible para que volva a normalidade, que se restableza a democracia e tal, e aquí hai no que deixar. Solo con unha última consideración. Berenguer tampouco vía nada claro, non? Entón decidiu facer unha especie de experimento con gaseosa. ¿Sí? Convocar eleccións. Un militar.
Sí, eleccións, un militar convoca eleccións. A que tipo de eleccións? Aí está a trampa. Había medo de que se fan unhas eleccións parlamentarias, o Parlamento, claro, había que restituir o Parlamento, que fora suprimido, pois que pudera salir mal o experimento. Entón, bueno, vamos a facer eso con gaseosa, unhas municipais. Convocamos unhas municipais a ver que sucede. O que sucede xa o sabedes, claro. A cousa foi como foi. Estamos falando do 31. Claro, foi como foi, o 14 de abril. Claro. Foi como foi, pero isto sempre hai que matizalo, porque as eleccións realmente as ganaron os partidos monárquicos. Entón, por que se deron por perdidas e o rei vámonos de aquí? Claro, pois xustamente por unha cuestión cualitativa. É dicir, nos centros onde había un proletariado importante, unha clase de oposición importante, tal, Cataluña, País Vasco e tal, ganaron os republicanos. En Galicia ganaron con gran maioría os conservadores. Que raro, non? Os monárquicos, conservadores. Nada cambiado. No conxunto ganaron os conservadores, pero a lectura que fixo o rei, mira, se nestas condicións se convocan eleccións xerais, adiós. Machacan. Claro. Vámonos de aquí. Viron que se lle podían afeitar as barbas. Claro. E marcharon. E ao día seguinte proclamouse a República. Logo marcharon a tempo, digamos. Sí, con un día, marchou con un día de adianto. Ya o porco de pé, entonces o colchón histórico vai hasta aquí. Dictadura de Primo de Rivera. Hasta a dictadura de feito empeza aí, despois da guerra, na posguerra, a Primeira Guerra Mundial. Despois da Primeira Guerra Mundial. Que a guerra do 36, a guerra civil do 36, posterior. Digo para... Claro. O porco de pé publicase no 28. Sí. A posguerra, anos mirabiles. A dictadura de Primo de Rivera. De Primo de Rivera. Despois da Guerra Mundial. Ese é o... Por aí, a Guerra Mundial como a gran catástrofe dentro deste período histórico, aparte de outras que fuches sinalando, exactamente, ¿no? Destas situacións de crise serializada na que a política é unha... De feito, na novela iremos vendo episodios de manexo político, como o conde coloca a quen lle parece, o propio Cilidonio, pois da súa mao acaba como concelleiro e pouco depois acaba como alcalde, así era como funcionaba. O sea, amaño político tal cual pasou na novela, tal cual pasou na historia real. Claro, pero hai que coñecer un poquinho o contexto para ilo situando, ¿no? Entón veremos pois como o carallo 29 pois ten literalmente explica o asunto do carallo 29, pero, porque igual hai moita xente que non como queiras, agora e cando cheguemos seguro que a frase está na novela o carallo está na novela. Seguro que a frase atendes escoitado máis o carallo 29 ven a propósito de que en un determinado momento, claro, estamos facendo anticipando cousas. Sí, bueno, non importa. Porque lle chaman agora spoilers, pero non pasa nada. Estamos salseando que novela. Bueno, en un determinado momento hai eleccións, o conde se presenta as eleccións, pero había na Constitución da época había un artigo, que é o artigo 29, que se só había unha candidatura, pois entón non era necesario facer elección, se proclamaba e punto. Claro, pero nese momento, cando xa se daba por feito que só iba a haber unha candidatura, o Albeiros decide aceptar a proposta que lle fan de que le encabece outra candidatura. Claro, Albeiros estaba moi cabreado porque en Tril e un fillo do conde estabanse disputando a unha das fillas de Cilidonio. Claro. Mellor dito, ya sacara el das maus, non? Porque o Albeiros, digamos que era o novio oficial, e chega o outro, fillo do conde, e marcha ca a noiva. Entón, claro, Albeiros tampouco tiña moito interés pola candidatura e por todo eso, pero polo menos
rebento yo carallo 29. Reventou ese apartado da lei, non? Non podía aplicarse esa lei porque había outra candidatura, por lo tanto, hai que facer votacións. Era moi inteligente o asunto, o sea, un candidato, xa non fai falta elección, xa non se gasta na papeleta, nin nas potas. Esos caciques o manexaban moi ben, e iles, a primeira opción sempre era eliminar a competencia. Co outro partido non presentara candidatos. Si presentaba candidatos, pese a todo, entón puña en marcha toda esa artillería complementaria da que falábamos antes, non? Sí. Chegando incluso á falsificación dos resultados electorais. Pero tamén, como estaban amañados, dirían, hoxe Bastí, é dicir, estas eleccións Bastí, nas próximas bueno, sí. Entón aplicamos o carallo 29. Pero o millor é que non houbera competencia, entón xa se aplicaba o carallo do 29, entón xa non había nada máis que facer. Non había ningún tipo de oposición. Está moi ben, que as novelas teñen este colchón histórico. Neste contexto onde se desenvolve. Falábamos antes de que o ano 1928 é un ano moi rico para a publicación de obras en galego. Quero dicir que, para min, cando se fala de annus mirabilis, non esa expresión, pois o 28, eu non sei como os estudosos da literatura galega non o acuñan tamén. Sí, como xeneración do... Como xeneración do 28, do 28. A xeneración do 27. Sí, porque aquí, claro, a historia da xeración xa marca... Claro, quedaba ainda cerca. Sí, eu só falo da publicación, non? Publica Otero, publica Risco, publica Manuel Antonio, publica moita xente. Obras de grande calado, non? Dentro que a literatura. Simplemente era este apunte. E o 28 é a data da publicación do Porco de Pé. Sí, en Nós da Coruña, non nos confundamos coa revista. No, sí. A xente moitas veces confunde a editorial coa revista. A editorial era de Ángel Casal, que era o alcalde de Santiago. Sí, exactamente. Este é sí, soy de Galaxia, pero de Galaxia. Bueno, pues aí subimos, se vos parece, non? Imos a novela. A destripala un pouco. Agora xa vale spoiler e vale todo, inda que seguindo un transcurso, un periplo da novela máis ou menos do que é a disposición, non? A disposición interna que ten, pois imos ir comentando, lendo os textos máis significativos e facendo, pois iso, comentarios a propósito da temática, non, que aborda eses textos. Isto se pode analizar de moitas maneiras. Sí. Vos que sabedes desto, propuxeste, e a mí me parece moi ben, que en vez de teorizar dunha forma priorística sobre a novela, mellor facelo a través dos textos, non? Ir lendo fragmentos de textos da novela e pois os comentarios que nos parece afuciñar nos textos é a mellor maneira de saborear a historia e os temas da novela. Eu creo que sí. Alguna xente lle podemos fastidiar a lectura. No, ao revés, facilitar. Sí. Bueno, igual ya fastidiamos, tamén, porque o escoitar estes textos igual depois non é. Mellor é sempre ler a novela íntegra, non? Tiña lectura aquí na cabeceira, na mesa de noite, e agora estes... Non, facémolo por ben, sempre por ben. Mellor é lela... Quedan moitas cousas sin ler. Pois aí imos ler algo, pero quedarían outras moitas cousas. Claro, non. É unha especie de bocadiños... Sí, de selección, de escolma de textos, ¿no? Correctamente. E empezamos como se debe empezar. Como se debe empezar? Sí, que é coa primeira... Lendo primeiro testiño? Evidentemente. Vale, entón entramos na presentación. Aquí é un papeliño que presentou Xavier, que é un anaquiño da novela, titulo Presentación, a historia dun ascenso. É un anaquiño pequeniño, unhas 8 liñas, nada máis, aproximadamente. E di desta maneira: na posguerra, don Celidonio ascendeu de porco a marrán e chegou a alcalde. Aparenta inflou como o fol da gaita. Vouvo referir a vida de don Celidonio e do seu sogro, o principal Baldomero García, aquel que lles berraba os seus mancebos: cando na miña casa entra unha peseta, para que volva a sair, compre facer un expediente. Deste xeito, veredes o que vai de tempos a tempos. Pois de tempos a tempos iría
esta introducción que é, quero dicir, literalmente a introducción do porco de pé. Sí, pero hai, convéntelo en conta, un salto temporal, sí, non? Sí, no que é a liña temporal, claro, evidentemente. Sí. Risco que fai unha avanzadilla aí ao final, sí, claro. Pero despois volve para atrás, non? Sí, despois volve para atrás, como empezou toda esta historia. Sí. Isto é o que pasou, pero antes sí. desto, que foi o que pasou? Pasou isto, empeza. sí. O sea, vai falar de Don Celidonio, pero vai contar a historia do seu sogro, Baldomero García. Sí, empezando por atrás, claro, o punto de partida, non? Sí, pero el xa nos fai un spoiler, é dicir, a historia de chegar até alcalde, pois é, digamos, é o sumum de Don Celidonio, pero vai nos dicir que todo empeza no seu sogro. E vai marcando tamén a calaña a que pertencen estes individuos. Cando na miña casa entra unha peseta, para que volva a sair, hai que facer expediente. Isto era o que dicía o Baldomero, o sogro de Celidonio. Sí, señor. É curioso porque, fixadevos ben, para definir ese ascenso de Don Celidonio, utiliza dous termos, non? Dous termos que son peyorativos. Pero un é máis co outro. Dice que ascendeu de porco a marrán. Sí, e cando foi marrán, era alcalde. E chegou alcalde, claro. Porco é un término peyorativo, negativo de todo, pero marrán, marrao que se dice por acá, aquí, marrao, ainda moito máis peyorativo que marrán non hai máis por ondir. E se se asocia a palabra marrán a chegou alcalde, o sea, porque vai chegou, pois de porco a marrán e chegou alcalde. Mederando. O sea, que como alcalde era marrao, o marrán e non porco, sendo malo calquera deles. A mí isto é que estou vendo a caricatura como se fora un dibuixo de Castelao. Para min a novela empézame con un dibuixo, unha línea, unha línea porqueril, así totalmente. Está moi ben. Sí, bueno, é unha palabra inventada, pero pode ser. Vexo ese porco alcalde, ese marrao alcalde que é peor que porco. Bueno, a definición da muller tampouco é baladí, Non. Aparenta, inflou como fol da gaita. Como fol da gaita. Imaginade casi bailando con unha saia así gordonas, non sei se era gordona. Sí, porque era. Sí, que era. Non tiña nin pescozo. Estánlle bailando os flecos, o sea que... Bueno, temos unha referencia gráfica perfecta cos debuxos, os cadros de Xavier Varela. No cadro grande, no despacho de Celidonio, está cunha gaita. Sí. Literalmente está pintada unha gaita, vese o ronco por un lado, o punteiro polo outro, para dar esta imaxe do fol que vai hinchando, igual a medida que hinchaba ela, non? Que iba hinchando. E que a mí parece un gran acerto a exposición que tendes na Fundación, porque eu a novela sempre, desde Calín, para mí é un debuxo. Sí, que non é unha novela, é un debuxo, é unha novela, vale? Ten as súas partes, ten a súa ensundia, ten a súa letra e todo. Pero a imaxen que teño da novela son debuxos e pinturas, por eso me parece unha gran idea. Claro, o que fixo Xavier, non? Exactamente, o que fixo Xavier. E que vos teñades ali na Fundación, pois a novela debuxada, que como moitos dos lectores non las estamos imaginando. E tamén na edición que sacou a editorial Albeiros, que leva esas ilustracións. É precioso. Isto sabedes que empezou con unha desas exposicións temporais que fai a Fundación, 3 ou 4 o ano, e unha delas era esa, unha exposición temporal. Iría botar ali mes e medio, 2 meses, como botan normalmente as exposicións que se fan ali. E o que sí é certo é que chamou moito a atención e nos chegaron moitos requerimentos de como isto había que conservalo e tal. Entón, ya compramos inteira a Fundación. É un acerto, porque a novela é un a pagar a plazos, o Xavier tuvo moita paciencia connosco, porque a Fundación non tiña cuartos para pagar, pero en uns anos ya fomos pagando, e ben. Incluso tivo que repintar algún cadro que xa tiña vendido, entón tuvo que volverlo a pintar, porque senón quedaba incompleta a colección, ¿no? Pero paga pena ese investimento. Unha experiencia boa. E depois eu creo que eu teño guiado moitas exposicións de xente que ven por ali, algunha que leu a novela, o ir vendo os cuadros, enseguida os coloca, ¿no? E os personaxes, todo enseguida os coloca. Que a novela é gráfica, é moi gráfica esta novela.
Hai novela gráfica ou estou agora un pouco fora de xogo? Estou fora de xogo. Si hai o Porco de Do Porco de en Pé, novela sí. gráfica. Non, que eu sepa, non. Hai, bueno, da Velliña Bella xa falamos Sí, que de eso si sí, había. sí. Pois non, agora Pois estou sería eu. sería unha liña. No, do Porco de Pé o que temos é a teatralización Sí, sí, de producións produccións excéntricas. Sí. Que estuvo, por certo, máis de un ano en carteleira, Estuvo... Sí, porque é unha adaptación moi boa. Eu creo que moi Esa boa. adaptación Eu de quedei teatro con é ganas. boísima. Sí, Voulle Rubina. tirar das orellas a produccións excéntrica porque foi unha pena cando chamaron, nos chamamos por ele, estou falando da xente do Instituto de Artes Escénicas, e fixeronnos a oferta de incluso ver algún tipo de ensayo e tal, e que eu conto así en nada, deu unhas desculpas e tal, pero quedei así un pouco... Pois é a mellor maneira de ler a novela de outro xeito, vendo a obra de teatro por das favor. Excéntricas Teatro, Sí. porque justamente empeza con esta imaxe, a imaxe do porco. Sí. Que Cando se está transformando, non? Cando se está transformando, Cando exactamente. lle fai o traxe, se empeza a transformar, non? Fai un debuxo perfecto, un debuxo teatral perfecto, ademais. No cadro do Xavier se ve moi ben. Eu a veces a xente que ven a visitar aquelo e pido que o miren con algo de detalle, a ver se notan algo raro, porque é xusto o momento da transformación. Entón, se te fixas ben, a xente normalmente o acaba detectando, non? A man dereita, que a ten metida nun bolso da chaqueta, aínda é unha pezuña. Medio se entrevé a través da tela do bolso da chaqueta, pero que aínda é unha pezuña, dicir, o corpo aínda está nesa fase de transformación. O sea, que sería perfectamente isto de ascendeu de porco a marrán e chegou ao alcalde. Estaba no último momento, vou sacar a pezuña, vou deixar a pezuña, collo máis de unha. E iso na obra de teatro perfecto se ve, perfectamente. Por iso que esta imaxe é sumamente potente, estas primeiras liñas da novela. Sí. Para min son potentísimas. O sastre, que lle fai o traxe a medida. Sí, claro. Esa é unha imaxe tamén potente, non? É como il se vai adaptando ao traxe que non lle que había moi ben, pero pois é moi potente, non? Sí. E falaches da peseta, falaches do expediente, non? Dese culto polo diñeiro, non? Claro. O valor do diñeiro é un tema redundante en toda a novela, non? Claro, é que na novela o que fai Risco pois é unha caricatura, unha parodia de determinado tipo de xente que ten como único objetivo na vida acumular riqueza, acumular diñeiro, único objetivo na vida, non? O resto son cousas que iban aparecendo por aí, incluída a política, que forma parte tamén deste mismo proceso, non? Pero o principal objetivo era eso. E claro, Risco o que bota en falta é que sempre houve unha clase dirixente local que ocupou eses postos, que tiña o seu prestixio, pero que dun tempo a esta parte, nese contexto que marcábamos ao principio, foi deixando o terreo libre, e ese terreo nunca queda libre. Se non ocupa uns, veñen outros e ocupan, que foi o que pasou. Que? Pois os maragatos, esa burguesía externa, sí. O único que querían era ganar diñeiro. Se a política lle servía como vía, pois de comerciantes pasaba de políticos e iban levando a cousa, non? O que cumprise. Claro. Bueno, se vos parece, entramos no seguinte. Avanzamos. Vale. Este ten que ver co que insistía Ángeles coa cuestión do porco a marrán. E é a descripción manida que todos os profes de literatura facemos cando falamos de Risco, que é esa descripción de Don Celidonio, esa descripción caricaturesca. Don Celidonio, unha caricatura. Don Celidonio é gordo e artrítico. O carrolo salle para fora. Na calva ten unha que outra cerda. Ten as fazulas hipertrofiadas da cor do magro do xamón e tan lustrosas que semella que botan unto derretido. As nádegas do bandullo vánselle un pouco para baixo. O lardo rezúmalle por todo o corpo e no verán suda en regueiros aceitosos e en pingotas vastas como as que deitan os chourizos cando están no fumeiro. Así como é graxento o corpo, tan amén o miolo de Don Celidonio. Se lles cachasen a testa, que tiña que ser con pau, ferro e picaraña,
En lugar dunha sesada bien a topar un unto. Corpo e alma, tanto ten, todo é graxa e manteiga. Don Cilidonio é igual por dentro que por fora. Carne e espírito son a mesma zorza, mistura de revolta, co mesmo adubo de orego e pemento. Que se fai chourizos, claro. Correctamente. O mesmo, non? O mondongo. Claro. Por eso é porco. Por Esta é unha iso. matanza. Pero non me digades que non é un auténtico exercicio de estilo caricaturesco. Alucinante. Boísimo, de verdade que sí. É unha maravilla. Sí, sí, sí. É tamén moi plástico, porque estás vendo o unto con esa forma, non se vai derretendo. Sí, vai derretendo, e que lle cabería perfectamente no canto da materia gris do seu Na miolo. obra de teatro Sí. chamoume moita atención porque, bueno, todo isto puxeron no comenzo, que é o comenzo da novela sale no comenzo Sí. da obra de teatro, que é a transformación. Entonces, cando é porco aínda, aparece de porco, non sei como faría, bueno, supoño que con cremas e demais, suda o porco e bota unto. Sí, Na obra de teatro vese o actor grasento, sí, porque fixados nos adxectivos, dice sustantivos, quero decir, unto, lardo, xamón, manteiga, zorza. Neste ganaquiño repítense estes sustantivos. E na hora de teatro aparece así redondiño, gordiño e rezumando grasa por Quere todas dicir partes. que E o cerebro, Adaptaron o moi ben. cerebro é unha bola de grasa. O cerebro dice, si abres Unha o bola de cerebro, grasa. Claro, sí, é un unto. atopas Sí, unto, sí, é sí, dicir, unto, é sí, unto de- por fora, unto por dentro, a alma é unto, todo é unto. Todo é unha Vos, o unto porqueirada. é unha pregunta, eu sempre o acordo eso como unha forma casi Sí. como un pan que tiña esa forma, eu acordo Sí, así, non faise sei a se... forma, o Sí, unto sí. é a grasa do costelar. Sí, sí, a sí, grasa sí, sí. interior. Entonces, eso normalmente rectangular, a masa, o corpo Sí, inteiro, sí. ¿no? O que fan despois os matachíns cando o preparan é ilo envolvendo, encheno de sal por dentro Sí. para evitar que se derrame, Sí, que se ¿no? derrame, Sí. sí. Van envolvendo e que dentro esa forma como unha boina máis ou Exactamente. menos grande Que cabería E perfectamente. brilla, o unto brilla. Cando está no sí. fumeiro, inda que se fuma, brilla. Sí, que E brilla. cando está no fumeiro, é igual que as maixelas estas de Don Celidonio, que son tan lustrosas que parece que botan unto. Porque o unto, cando está no fumeiro, brilla, igual que as maixelas lustrosas de Don Celidonio, e caen unhas gotiñas de grasa. Igual cos chourizos cando están nos lareiros Que e tamén caen pingan. unhas Que tamén pingotas. pingan. Pingotas, O sea, é un porco pingas pingando. grandes. Sí, pingas grandes. Hai que ter conta co vocabulario que utiliza Risco, que o escolle moito, Sí. O escolle moito. Non é o mismo unha pingota Sí. con a pinga. Unha No. pinga é Claro. unha pinga, se entende, pequena, Pequena. normal. Unha... E se dis unha Si pinga dis unha- miúda xa Bueno, flipas. claro, Claro, pero entón se é xa unha non pingota é algo grosa, que se grosa, apesa sí, o sí, seu, sí. que Sí, cae sí. pola E fai- gravidade, ben, que Ese sería unha imaxe con unha cámara a moitos de alta frames definición para ver destas, sí. desas de alta definición. como cae. Estamos Pero, vendo por todo. exemplo, utiliza carrolo. Sí, Non di o pescozo. non. Di o carrolo. Sí. O carrolo. Sí, sí, o que une sí. vamos, Une- esa parte claro. do tronco á cabeza. O Sí. carrolo Que lle- salle para fora. Que lle sae. Como porco. Claro, Sí, sí, igual. claro, os porcos estes ben Sí. gordos que botan así Sí. o pescozo para fora, a Con papada, papada. toda Sí, sí, parte sí, o sí. pescozo así para Así, fora. bo, claro. bo, bo. E isto se produce E fixade, en xeral, non? Mira, de que ten as maixelas do cor magro do xamón. Claro, ten que utilizar Rositas, Os coloretiños sí, das sí, maixelas non son un roxizo calquera, é un roxizo do xamón. claro. É que todo tan porqueiro, tan Darían porquería. ganas de botarlle dente aí e Ai, fan. penso que non, Sí, home, sí. Se o xamón é Don Para eso Celidonio, xa, me parece oiches, que non. Para eso xa o mestre dos Simpson xa fixo así algunha parodia que cando estaban facendo iso que viña a conto da figura de Ulises, non vos quero decir cando a Circe converte os seus amigos en porcos e o amigo Homer empeza a comer neles, pois a mí veuseme un mache destes. Son tan así de simple que vexo enseguida cuestións de debuxos animados Está moi con ben. noso Vicente Risco. Fíxate. Porque Porque un porco. dibuixo, porque é un dibuixo. É un debuxo. Bueno, de todas formas, a E mí... hai outra cousiña, dice que as fazulas están hipertrofiadas. Claro. Quer decir, non teñen expresión, non? No, hipertrofia No, que se sobredesarrolladas. sí, Claro. que se sobredimensiona. Os cromañón Sí. tiñan unha mandíbula moi Hipertrofiada, grande claro. por a mesma razón, porque tiñan que cortar cos dentes e tal. E este Claro. por a gordura, entendes? Claro, Este claro, polo claro. o moito que Hipertrofiada coneo e Exactamente. que rilla, Claro. despois noutro texto se fala deso, Sí, de como sí, come, que non sí, come de sí, cualquier sí. maneira. Nam, nam, nam. Sí, Máis adiante. Sí, máis
máis adiante hai outro texto. Xa non come carmán, nin lambo plato, pero ainda sigue facendo como os porcos cando están comendo na pía, non? É increíble toda a porquerada que hai no libro, a mí que me encanta, sobre todo este comenzo. Bueno, e a mí encanta tamén, porque xo digo, non tería o mesmo valor, pero que ti digas, Ángeles, que che gustou moito a representación de teatro, non? Pois, dito por ti, ten outro valor. Por mí, e a crítica aplaudí moito a representación. Eu que me queixo de non poder ir levar aos colegas. Eu penso que todo o mundo, porque é unha obra feita casi ao milímetro sobre a novela, é unha adaptación perfecta, e aparte recolle o que é a esencia desta novela, do risco no porco de pé, que é a caricatura, é un esperpento, porque esta novela é un esperpento, e a obra de teatro é un esperpento tamén. É o mesmo que cando a xente colle os vellos casi sempre fan unha obra de teatro costumbrista, nada máis lonxe da realidade, é que Castelao quixo facer unha farsa, un esperpento, pero unha farsa, de gargallarse a rir. E aquí tamén hai eso, sobre todo ao principio que estás dicindo ti. Claro, sobre todo ao principio, porque a presentación ten que creer esa figura animalizada. E logo hai varios detalliños ao longo da novela que volvo ao esperpento, claro, en outros momentos non, pero cando está describindo fai esperpento, porque a muller de Don Celidonio, que non ten pescozo, o sea, que é máis gorda, é tan gorda como tan ancha como alta. É un continuum, non? E cando cheguemos máis adiante, non sei se terá seleccionado ese texto, hai que ler A noite de bodas de Don Celidonio de esa muller, Nicasia chamase, non? Nicasia, que é tan ancha como alta e non ten pescozo. Entón son dúas bolas rodando. Pero tiveron dúas fillas, algo faría. Pero algo faría. No, eu só quero ver a estética, non a produción. Eu quero ver a estética desa escena das bodas de Don Celidonio e Nicasia. Oye, dá mínimo para un microrrelato as bodas de Don Celidonio. Totalmente. Non me digas. Podría partirse de aí a facer unha novela gráfica das bodas de Don Celidonio. A noite de bodas, solo. Non sei se queres destacar a cuestión esta da graxa. Temos que ir adiantando. Sí, eu creo que sí. Pois tes razón. Non nos estamos recreando moito na graxa de Don Celidonio. Quizá nos estamos recreando moito. En vez de ser non sei cantos programas van requirir algúns máis, pero bueno, para iso estamos. Nada, dicío da graxa, pero bueno, é simplemente acentuar a descripción esta caricaturesca da graxa no corpo e no espírito de Don Celidonio. Seguimos entón no terceiro, se te parece, Tony? Sí, vamos con Don Baldomero, que é outro, e a súa muller Merenciana. Non sei se vos dades, claro que vos dades conta, pero igual convén recordalo, que Risco vai hacia atrás. Sí. Presenta no seu momento, pero ora vai indo hacia atrás. Primeiro describe a Celidonio, pero claro, Celidonio non cae do ceo. Ten un pasado. Ven de atrás, ven dunha familia moi concreta, que se une e tal, e ese é o seguinte texto, non? Correcto. O de Don Baldomero e Dona Emereciana. Pois, esta forma de empezar tamén é curiosa, non? Sí, pois, sempre, veces, cando se vai facer un relato que non se sabe moi ben como empezar, pois, para pensalo, non? Tomar algo, bueno, pois... Don Celidonio veu de Castela, de mancebo do Baldomero García, onde botou moitos anos curtindo sabañóns, enzoufado no aceite e no bacallao. Tamén Baldomero García viñera de Castela, vendendo queixo de pé de mulo polas portas, cunha blusa azul curta, cirigolas e chapeo como os dos charros de Salamanca. Era pequeno, feito de cordas e sarmentos, e tiña a gadoupa enguruñada doito para apañar as cadelas. A poder de pasar fame, puxo unha tenda nun buraco cheirento e escuro, alumado con vela de sebo, e dormía na trastenda. Despois gañou e chegou a mercar a casoupa na que vivía. Logo gañou máis, alugou a tenda e mudouse para outra meirande,
e trouxo da súa terra a dona emerenciana, co seu capacho e o seu periquito no coume do peinado, que metía na praza moeda falsa e rifaba coas regaiteiras e cos parroquianos. E a Nicasia, a filla, unha das fillas, a quen non deixaba medrar a nai, que tiña un xenio como un can adoecido. Os tres cheiraban a bravío, como as cabras. E chegaron a mercar outra casa, na Praza Maior. E despois gañaron máis, e mercaron a casa na que vivían e tiña a tenda e as rendas dun señor velliño que ali morreu e que lles debía cartos. Este é o progreso. O progreso baseado na miseria. Desde a máis absoluta miseria, sí, cando vive nun baixo oscuro, sí, sí, malcheirento e tal, hasta que xa ten casa na Praza Maior, eso xa era unha grande entidade. Este é o sogro de Cilidonio. Por eso sí, que Risco vai indo hacia atrás. Primeiro preséntanos a Cilidonio e agora nos presenta o sogro e a familia de Cilidonio, tamén de Castela. Risco non chega a dicir directamente que foran maragatos. No, pero fala do sombreiro charro, claro, fala de Salamanca, que fai, claro, de como van vestidos, sí, pois sí que se deduce que eran e houve esta emigración, o sea, sí, esta emigración. Cara Ourense. Sí, os maragatos eran unha estirpe ben coñecida, ben famosos por a súa adición, a súa boa disposición para o comercio, para facer negocios, que andaban continuamente levando cousas dun lado para outro. En Ourense, o que Risco ven a recriminar é que viñeron a ocupar o peso que antes tiña outra xente autóctona, sí, digamos, e que se foron deixando e estes lle colleron o sitio, non? Pero claro, era unha xente que non tiña referencias que tiñan os outros, que Risco lle bota en cara. Vos que vades sempre de tan listos e se vedes tanto europeos en abrantes, pois deixastes quistes, que son como son, sabedes o único que saben facer é ganar diñeiro, outra cousa non saben, pois colleran o sitio, non? E a crítica que foi tamén Otero Pedraio desde outra perspectiva, que a pois eso, a crítica á fidalguía, que era unha clase reitora, non? Que dominaba sobre todo o espazo urbano, rural, pero unha parte desa fidalguía acabouse convertindo nunha burguesía urbana, ligada aos negocios, aos postos de funcionarios, e todo isto, non? E na política tamén, claro. Claro, eran as críticas á burguesía, non? A incipiente que viña, sobre todo que viña de fora, claro. Vedes as descripcións, xa o falamos, para non repetirnos aos cadros de Xavier Varela. Sí, claro, aparece. A mí me chama moito a atención uns cadros que hai ao entrar á esquerda, sabedes que é como unha illa, non? Sí. Como unha illa que se vai circulando alrededor dela, se entra, se colle pola esquerda, están dous retratos dos ogros. Sí. Pero como maragatos. Esta descripción que dá aquí, como se fora unha, como onde está o... Dice aquí, tal blusa azul curta. Él fala de que era pequeno feito de cordas e sarmentos. Cordas e sarmentos, cordas e sarmentos, como se fora os sarmentos, as podas como guizos atados cunhas cordas. Esa era a descripción que el fai, non? O corpo tronco sería eso, unha serie de guizos. Porque flaquiño, claro, para dar esa idea de flaco. Claro, aí está a transformación. Os maragatos tiñan fama deso, ser xente seca, seca, castelá, claro. Pero despois o Celidonio rompe o molde, non? E se convirte en todo o contrario. Pero o Senro pode traer novos aires á familia. Sí, porque os aires eran aires cheirentos do queixo de pé de mulo, claro, entón que lo debía cheirar moito. Iso é un queixo que eu estou mirando ainda existe, non? Queixo de pé de mula. Sí, é un queixo, é como unha barra, como se fora unha barra, que parece o pé dun 10 ou 15 centímetros, se ve así, pode ver de pé, é como
O mulo apenas ten pezuña. A pezuña é a continuación da tibia e do peroné, non? É a continuación. Entón, ese queixo ten esa forma, por eso se chama así, de pé de mulo. Non é por cheiro, nin non. É por a forma. El pobre mulo, que fixo o mulo? Como estamos cheirando a grasa do porco. Non, é así, como medio redondeado, pero que acaba como acaba a perna, a pata de un mulo, non? E dis que ainda se comercia. Sí. Eso debe ser por la zona de... Claro, daquela zona. Maragatería, sí. Moi ben, pois imos co non lle acabou moi ben nin a un nin a outro, nin a Eberenciana nin o Baldomero. Non, dis que non acabaron ben. Non acabaron moi ben, non. Porque o diñeiro dá moito desgusto. E imos ler a morte entonces? Sí, creo que sí, por favor. Por dos tendeiros que empezaron. Primeiro empezou el, non? Buratiña dormía na trastienda. Sí. E logo, cando iba medrando, trouxeron. Foi comprando casa tras casa hasta... Que trae o periquito a cara. Eso o pintou moi ben o Xavier. Sí. É un periquito, é un paxaro. Un paxaro, pero traía un paxaro realmente. Era como un gorro. Era un adorno. Está nun gorro que hai ali na fundación. Un gorro. Na exposición. Un gorro. Sí, no gorro. Vale. Era, bueno, ele aquí di no peinado, pero sería era un adorno. Porque a xente que nos está escoitando igual o está preguntando. Sí, entonces que vai a ver que vai a ver a exposición por favor, que é moi da fundación, é que vexen o gorro co periquito. Tamén aproveito para dicir que a exposición con respecto á inicial, a que se montara na planta baixa, que eran só os cadros, ganou moito ao contextualizalos, non? Moi ben. Porque aí o Xavi fixe un traballo, os dous Xaves, o Xavi e o cuñado, un traballo extraordinario de contextualizar os cuadros, non? Se reproduce, por exemplo, a tenda, o mostrador da tenda, o que se podía vender nunha desas tendas, pesas e todo, non hai, bueno, hai unha balanza. Hai unha balanza, sí, o que se reproduce cando unha das fillas está tocando piano, hai ali unha partitura que ben podería ser a que está tocando, porque é da época. Porque é da época. En outros cadros igual. O da visita á casa de citas en Madrid, a descripción exacta do texto que leeremos despois, se dá tempo hoxe, se non outro día. Perfectamente. Bueno, vamos a matar os dous. Bueno, que morren eles. Además de moi mal xenio. Sí. Estas mortes son tal cual, non? Porque doña Merenciana rifaba moito, verdade? Era moi colérica. E o outro era un apertado. Oiches, a que herdou a Nicase, que tamén di que tiña un xenio. Claro, e morreu tal xenio, tiña tal morreu. Enténdese, vou ler. Merenciana, vimos ver. Un día dona Merenciana enrabechouse de tal forma porque lle faltaron 3 cadelas que se puxo negra como un condenado e morreu de xenio, botando lume polos ollos. Como non podía falar, engarabitaba as mans adoecida. A alma volvíaselle rayos e centellas e botouna polo bico, ardendo como unha moxena do inferno. Dios, esa rifadela que ten esta muller, non? O sea, tan mal era por dentro que saliu como o inferno. Hai buxicas, hai rayos, a alma de rayos. O sea que, e como non fala, el jarabeta Carmán, así quere falar, non? Quere rifar, pero non dá. Sí, pero non dá. Non dá porque están salindo rayos. Está colapsada. Sale a alma pola boca feita rayos. Imagínate, 3 cadelas, o que sería. 3 cadelas. Eu propoño vos, e vademe perdonar. Non. Lees o texto e depois facemos todos eses comentarios. Pero non acabou. Que va? Non acabou, o que pasa que nos emocionamos tanto co texto. Non acabou. Primeira parte da morte de doña Merenciana. Segunda, isto xa ven a morte de don Baldomero. A morte de doña Merenciana está xa, acabou así. Acabou como si ardera no inferno. Retorcida como un sarnito. Ainda acaba de apostillar ahora Risco. E agora dice, así como dona Merenciana acaba de apostillar. Morreu de mal xenio, Baldomero García do Comercio desta praza morreu tamén como vivira, morreu restreñido. Toda a vida fora un raña, que non pensou máis que en apretar e apretar e apretar. Apretar a bolsa, apretar a gorxa, apretar a barriga e ao final apretoulle a tripa e xa non andou máis. Morreu aforrando. Morreu estrinxido, perdido, claro. Apretado morreu.
Sí, apertadísimo. Sí. E aparte, esta enumeración que é propia de Risco, non? Tan seguida, que recalca que morre apretada, hasta ya se lle apretou a barriga, e non andou máis. Meteu o verbo apertar en todos os contextos lingüísticos que se poden. Repito unhas 5 veces en 3 líneas, repite o verbo apertar. Pero é Risco, ese é É Risco, Risco. exactamente. Nese tipo de descripcións é. Ahora falamos, si queres, Antonio, porque tú queres o texto, sí. Eu quero o texto ir furricando nel. Sí, pero, no, digo porque ao mellor si alguén nos está escoitando igual perde pensa que non é o pouco... texto que é un comentario máis, terra claro. Toda a razón do mundo. Sí, volvo co do léxico que utiliza Risco. Nos dicimos, tú acabas de utilizar ahora que me fixei, música. Sí. Risco di moxena. Sí. É dicir que cuidou moito o vocabulario incluindo algunhas palabras un tanto cultas, non? Que non son de uso moi común. Sí. Esta sería unha desas, non? Pero do resto, sí, o de apretar esas aliteracións que a veces, ou repeticións, máis que aliteracións que a veces fai Risco, pues, utiliza moito como recurso, non? Apreta hasta que quedou tan apretado que xa se acabou. Non pudo andar. Non pudo xa máis. Non dice que o seu corpo é un pau de sarmento. Sí, pues está tan apretado na vida que morreu apretadísimo. Sí, por iso. É un home así. Igual que a outra morreu botando centellas. Sí. E é moi bonito isto de, dice que non daba falado e facía, gravitaba cas mãos, o sea, facía así. Eu estou me imaginando, pois, estes paus de sarmento, por exemplo, cando se botan o lume, casi dan voltas, así é casi, non sei, como que queren falar en unha forma de retorces. Engaravitan, é retorcerse, eso é o que engaravitou, engaravitar é facer eso. Palabra máis bonita, engravitar. Eso, retorcerse. Retorcerse, como un pau no lume, porque está morreu no inferno, o inferno que levaba dentro. Cunha música, unha música do inferno, a alma soltou unha música. Unha contención, non? Inda que soltara algo, pero foi unha contención, non podía falar, e tiña que expresar de alguna maneira, e outro non podía facer nada, e quedou aí, aforrando, morreu aforrado. E ao final, a súa alma, é o que dice Antonio, parece que elevouse dese corpo, botouna por a boca, e era unha moxena do inferno. Pues sí, o sea que morreu. Se me permitides, porque estou falando destas cousas da lingua, no texto anterior, cando está describindo, di que era pequeno, feito de cordas e sarmentos, acabámoslo de comentar, e tiña a gadoupa engruñada. A gadoupa, non tiña mau, tiña unha garra. Sí, unha pouta. Pouta tamén se lle chama, gadoupa, pouta. Gadoupa, o Risco utiliza gadoupa. É así, a mau así encollida, porque así lle era máis fácil Arrabañar, para arrabañar os cuartos. Creo, claro. Si, o día aquí. E tiña a gadoupa enguruñada adoito para apañar as cadelas. Porque así lle era máis fácil apañar. Igual hai xente que non sabe o que son as cadelas. Bueno, claro. Non son as femias dos cans. Sí, claro. Os cans e as cadelas, claro. Era que unha peseta tiña 4 reas ou algo así. E tiña había cas e cadelas. Había unhas monedas, o sea, a peseta dividíase en reas, que eran unhas monediñas furadas, e logo había os cas. Había os de 2 reais, que tiñan un buratiño no medio. Houve un tempo que ir ao cine costaba 2 ras. E unha peseta eran 4 reais. O sea, dúas monedas co buratiño. E logo as máis pequeniñas da peseta eran as cadelas. Era unha que os caramelos, eu recordo aínda de comprar caramelos por unha cadela. A min dábame unha peseta. Parece que son moi antigo, parece que son da época do porco de pé. Non, pero está ben sabelo, porque aínda hai xente que lle falas de pesetas e non sabe, pesetas? Pois eso, dábanos, a min dábame unha peseta para pasar o domingo, e se invertía en caramelos, e que collía por unha cadela un caramelo así pequeniño, claro, non era un caramelo lustroso, pero era pequeniño. Bueno, pero daba Miña avoa naceu no 1902, quer dicir que era moza na época máis ou menos que se falaban do que falaches ti antes da guerra de Marruecos. Estaban moi cabizbaixos, moi ofendidos, moi sin ser xente estudada ni nada,
porque había moita xente que non volvera da guerra de Marruecos. E ademais que foran obligatoriamente, Sí, porque só iban os que non podían pagar, os que non tiñan Claro. recursos. Que non podían librar, ou sí. Claro, Claro, esa era a cuestión. exactamente. Pois, non sei, se... Non sei se temos tempo, seguimos. No, Se tempo Non debe- temos todo o mundo, No, pero pero... o programa verá que facelo prudencial, quero dicir que non dure moito, senón a xente vai se nos Sí. aburrir. Un máis, Podemos seguir, Un máis? Un máis. Último test. Vale, Vale? pois... queres... No, tócache a ti. Toca a mí. Tócache a ti. Claro. A chisteira muda o mundo de Don Celidonio. Sí, señor. Seguimos Ese texto boísimo tamén. neste progreso que vai tendo xa de transformación e ascendeu, metamorfose, está no ¿no? proceso de transformarse Sí, de sí, porco a marrán, alcalde. e aí xoga un papel moi importante cando se empeza a poñer unha chisteira. A que chisteira. Chisteira da De que meteu os miolos na chistera, Don Celidonio fíxose outro. Cando come, aínda fai clape, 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 como os porcos na maseira. Mais xa non come cos dedos, nin lambe o prato nos convites. Eu penso que non é que metes a testa na chistera, senón a chistera que se lle meteu na testa. De sorte que hoxe domina toda a súa psicoloxía. Ideas foi o que tirou da chistera Don Celidonio. Todo o que hoxe sabe tocante á orde social, á lei do progreso, ao principio da autoridade, aos adiantos das ciencias e as maravillas da mecánica da electricidade, sacouno da chistera. A chistera ergueu, non a alzada física, senón tamén a alzada moral de Don Celidonio. A chistera abriulle as portas da representación pública. Hai que pôr unha chistera na vida, eh? Poña vostede unha chistera na vida. vai ascendendo e ao momento culmen dice ascenso ante a poboación, non? O que marca a diferencia entre un antes e un despois é a chistera. Cando se pon a chistera aí xa unha autoridade, Sí. xa é alguén potente, Sí, alguén que hai que respetar. A súa alzada moral, que di aquí, non só a súa alzada física. Pero é moi interesante, me parece, a interpretación. Non que il colleu a chistera, senón que a chistera o colleu a el. E aí foi... O transformou, lle dá vida a chistera como se fora un elemento transformador, exactamente, non? O que provocou o gran cambio en Celidonio, non? Porque a chistera debía traer no kit, no seu pack, xa traía as ideas que por algún tipo de corrente ou canle lle encheu esa cabeza de unto a Don Celidonio, non? Sí. A chistera preservou unto, non? A chistera sí fixo. Sí, enriqueceu, no digamos, porque, bueno, sociabilizou, non fixo máis culto. Sí, máis, bueno, despois veremos que... En apariencia. En apariencia, claro, pero claro. xa vemos despois que a cultura non era... Non era o seu, non era o seu. Pero aparentemente, que a chistera igual podía pasar por un gran señor. Vale, pois ata aquí esta dose de relatos que eu creo que, bueno, nos pasámoslo ben compartindo con vos. Espero que vos tamén o pasedes ben e que cando menos vos apeteza a metervos na obra de Risco o porco de pé. Eu creo que ata aquí esta entrega, se vos parece ben. Xa enterramos a algún deles, sí. E temos a Celidonio en pleno proceso de ascenso. O próximo que trataremos vai ser justamente cando coñece a política, que tamén unha parte importante, e cando descubre os libros. Ese foi outro gran descubrimento. Il o único que coñecía era os libros de contos, de contas, sí, de contas, que traían números, claro. Pero estes traían letras. Números escritos a mao, claro, e agora estes ainda por encima traen letras. Que complicación. E cando empeza a ver o que eso pode dar de sí e tal. Eso sí, ves. Bueno, pois isto é un adianto do que trataremos. Pois exactamente. E quen non o pasa ben co porco de pé? Quen non o pasa ben? Quen non o pasa ben? Temos que facer algo máis co porco de pé. A parte da lectura, xa verás. Sairá, eu que sei, unha unidade didáctica, sairá un parque de atracción, sairá algo, non? Ten que sair algo necesariamente.
Vale, pois eu creo que ata aquí ímonos despedir, Ánxeles. Vémonos na próxima. Marcho coa risa do porco de pé nos beizos. Bueno, e a risa que transmites e a que intentamos chegar aos nosos ointes. Non, Toño? Sí, eu iba a dicir moi boas e moi porcinas tardes, pero non sei se cadra moito. Se cadra campa, bueno, está ben. Seguiremos o próximo día xa co porco en plena marcha, sí. Cas novas aventuras de Celidonio. Pois coas novas aventuras de Celidonio quedamos emprazados para a próxima entrega. Deica logo.